A automedicación diminúe entre a poboación da comarca segundo os farmacéuticos. Estas a registrar un aumento de consultas nas farmacias polas listas de espera que hai na sanidade pública. Unha das preocupacións que teñen os profesionais sanitarios é a automedicación da sociedade polas consecuencias que pode ter. Os datos indican que 4 de cada 10 persoas recorre a esta práctica que pode ter riscos, como a incorrecta forma de tomar medicamentos ou pola resistencia aos antibióticos. Sen embargo, segundo apuntan profesionais farmacéuticos da comarca, esta tendencia non se dá moito na zona. Creo que a xente se automedica cada vez menos, Eu creo que si hai xa unha mentalización de que os medicamentos non son para tomalos a broma e si preguntan. Si, eu creo que cada vez hai máis conciencia de que a automedicación é peligrosa. Eu creo que sí, Polo que afirma que cada vez é máis habitual que a xente se achegue ás farmacias para pedir consellos sobre que tomar ou que facer en determinadas situacións, sobre todo nun momento no que as listas de espera da sanidade pública son tan amplas. Sí, aparte, tal e como está o sistema sanitario agora mesmo, que os tempos de espera para ter unha cita, etcétera, son longos, pois sí, a farmacia está exercendo un papel importante, porque a todos os niveles, tanto para o sistema de financiación, porque, as recetas, pois algunhas hai que activalas, é bastante complicado. E sinala que a xente confía no farmacéutico, polo que en ocasións acude a el para solucionar ou coñecer determinadas problemáticas. Algo que se agradece e que ademais é a nosa función. Creo que sí, que a xente confía no farmacéutico e que sí que se están solucionando problemas de saúde. Lóxicamente non son crónicos nin graves, pero sí, se van solucionando, se fan campañas de saúde, se fan cousas que a xente cheganlle e que sí, que valoran a información que se lles dá e o cuidado que se lles dá. Dende este ano, as farmacias poden tamén renovar receitas de medicamentos para atender doenzas crónicas concretas. Podemos facer unha renovación de recetas en 72 horas solo para un listado de medicamentos que son indispensables, como pode ser unha insulina, por exemplo. O sea, unha persona non se pode quedar sin a súa insulina. Entón, se non ten cita ou se a cita non lle chega non nos chaman para renovar, nós temos un teléfono que nos facilita o Sergas para poder facelo, para que a persoa non se quede sen medicación. Pero solo con un listado de medicamentos, non é para todos, por moito que se estén cobertos polo Sergas, non é para todos. Con esta medida e os problemas que se poden solucionar na propia farmacia. Creo que sí, que é un embudo moi importante. Para intentar descolapsar a sanidade pública.